a interposición desta reclamación colectiva o que é é o de pretender precisamente que haxa unha decisión, que haxa esa sentenza do Comité Europeo de Direitos Sociais no que confirme o que nos vimos denunciando e advertindo de que a cuantía do salario mínimo interprofesional no Estado Español para 2023 non está acorde co que establece a Carta Social Europea o salario mínimo interprofesional debera de ter sido de 1.215 con 42 euros mes en 14 pagas neste ano 2023 e non en 1.080 euros. Unha enmenda, entendemos nós, ao que é eh, todo o proceso que no diálogo social se ven abordando ano tras ano, que o que fai é precisamente eh, cercenar dereitos e neste caso impedir que a Carta da Sociedade Europea se cumpra eh, na súa literalidade como estamos reclamando. Non? Podemos decir que son 574.000 persoas as que teñen percepcións anuais por debaixo dese salario mínimo que eh, deses 574.000, 166.500 persoas veríanse afetadas de forma inmediata se si pasáramos 2.080 euros aos 1.215 euros que decimos nos que se debían aplicar. Por lo tanto, aí é donde se ve que todos estes anos de precariedad, de falta de negociación colectiva, de reformas laborais que a as, as persoas trabajadoras, fan máis necesario que nunca que se cumpla con ese 60% do salario medio que marca a Carta Social Europea, xa que as diferencias entre os eh, traballadores que teñen os salarios máis altos e os que teñen os salarios máis pequenos, cada vez faise moito máis grande.